O PSOE de Rianxo pide unha reunión urxente co alcalde para analizar a situación da seguridade viaria e cidadá do municipio tras as incidencias rexistradas nas últimas semanas. O PSOE de Rianxo vén de reclamar unha reunión co alcalde, Julián Bustelo, para abordar a situación da seguridade viaria e cidadá na localidade ante a crecente preocupación da veciñanza polas incidencias rexistradas nas últimas semanas. Porque estamos vendo que se está incrementando situacións no noso concello, non estamos tendo a información ao respecto e creemos que é un tema relevante para a veciñanza e nós como partido político entendemos que nos temos que enterar desas situacións porque se poden sempre aportar solucións, situacións de mellora e tamén o coñecemento de como se está actuando a nivel municipal para transmitirlle á veciñanza esa seguridade de que sí que estamos facendo as cousas de forma correcta. Os socialistas alertan da elevada sinistralidade na autovía do Barbanza, a AG11, especialmente no tramo entre a Ponte de Taragoña e o límite con Dodro. Aseguran que, aínda que hai anuncios de investimentos por parte da Xunta, é necesario concretar actuacións reais nos puntos máis perigosos. Toda a inversión que faga a Xunta de Galicia na autovía do Barbanza benvida sea, pero nós de forma concreta queremos saber que actuacións se van a facer aquí en Rianxo, porque creo que non só sería o correcto un simple asfaltado. Agradecemos, eu creo que toda a inversión que se faga en Rianxo, pero necesitamos saber en que medida se vai a executar esas melloras. Tamén mostran a súa preocupación polo cruce de Taragoña-Muíños, onde se producen, din, sustos continuos polo elevado tráfico. Reclaman unha solución e aclaración sobre o semáforo existente, que non está en funcionamento e xera confusión entre os condutores. Segundo o PSOE, esta situación afecta tamén á zona de Campos de Pazos, nun itinerario habitual cara ao colexio, incrementando o risco para peóns e familias. Pois máis alá do que poida interpretar a veciñanza sobre a necesidade de volver a reactivar ou non o semáforo, eu creo que por seguridade e por tranquilidade veciñal, eu creo que sí que temos que intentar facelo. E xa manifestamos en outras ocasións, síguense dando pequenas situacións en ese cruce e sobre todo que a non utilización do semáforo ao final afectalle a velocidade que se pasa por unha zona transitada na parroquia de Taragoña como é Campos de Pazos, con cruces continuos dun lado hacia outro, cando hai actividades sociais, pois entendemos que hai que establecer algún sistema. E hai que o portavoz do PSOE teno claro, fai falta un criterio técnico que avalíe estas situacións de risco. Eu creo que ten que haber un criterio técnico que avale calquera decisión. Ao final, nos podemos guiar por a sensación que nos poidamos ter ou por esa idea que nos queremos ter de circulación en esa zona. Pero creo que o que ten que imperar é un criterio técnico que diga como se ten que actuar en esa zona. E é o que lle estamos solicitando. Ao final, non son opinións persoais, nin políticas, nin veciñais. É dicir, o que requerimos é que haxa un criterio que nos diga se o semáforo que hai aquí no cruce de Muíños é operativo ou non, se vai a implementar ou non, e se non se fai, pois habrá que tomar medidas alternativas para darle seguridade á veciñanza. Cabe destacar que esta inquedanza non é nova, xa que en 2024 realizarase unha proposta respecto ao acondicionamento dunha das vías resaltadas. Xa houve unha proposta, creo que en 2024 ao respecto sobre o acondicionamento da zona de Campos de Pazos en xeral e nos expuxemos exactamente o mismo, que en esa zona ten que haber algún sistema de minoración de velocidade. Non sabemos cal, non sabemos o criterio técnico que se pode implementar aí, non sabemos a normativa que se pode aplicar en ese espacio, pero sí que creemos que se ten que aplicar algún tipo de sistema de minoración da velocidade, porque a veciñanza necesita estar tranquila nun espacio que máis de uso frecuente. Na reunión solicitada, os socialistas queren abordar tamén a seguridade cidadá e coñecer que medidas se están a aplicar ante o aumento das incidencias, co obxectivo de transmitir tranquilidade á veciñanza.